casa dos meus soños, esperto polas mañás co olor a colacao quente que me está preparando miña avoa na cociña. Miña avoa ten pouco máis de 48 anos e apura cada segundo antes de ir ao traballo para deixalo todo no seu sitio. Na casa dos meus soños eu choro cada vez que miña avoa marcha a traballar, porque penso que non vou volver a vela. Teño 6 anos e na casa da miña avoa viven tamén os meus tíos novos e guapos e a miña tía, unha deusa co cabelo cardado, con pantalóns pitillo, un pitillo na boca e na boca sempre, sempre unha canción de Los Calis. Na casa dos meus soños case non recordo a meu avó, que morreu xove, moito, tanto como serei eu, nun mes. 43 anos é cedo demais para morrer. Mírame caindo un niño, non me ves? Que me colocou as alas do revés, do revés. Teño 6 anos e na casa da miña avoa viven tamén, xa o dixen. Esta casa que vedes non é a casa dos meus soños. Esta é 20 veces máis grande, 20 veces máis fermosa. Supóñolle tamén 20 veces menos ratas que na casa dos meus soños. Supóñolle 10 veces máis cuartos. É unha sala que non tiña a miña casa. Eu vivo con ilusión a construción do primeiro cuarto de baño na casa dos meus soños. Teño 6 anos e vivo a chegada da primeira tele, a primeira lavadora, o primeiro paquete de cereais.